Ola, hoxe vou facer filloas destes. Ou freixós, como lle chaman. Nestas datas as redes sempre se enchen de xente coas súas aboas, con súas abuelitas, facendo filloas, orellas, rosquillas e cousas destas e así. As miñas, unha está morta e outras fainas na filloeira, que non están malas, pero quedan super secas, non te penso que quedan super secas. Así que eu vou nos facer como me gustan a min. E pois diredes, ai, pero as filloas de verdade non levan leite, non levan non sei que, non sei canto, subemos collo. Ovos. Leite de soia, que é o que teño aberto, non vou abrir outro. Fariña. Vale, é o que lle boto eu, botolle esencia de vainilla, azúcar de coco, porque me parece que ten así como un pouco máis de sabor como que o normal, e canela, que é antiinflamatorio. E xeralmente, para que non se pegue, a xente usa un cacho de tousiño, pero eu, como son vegan, vegetarian, just God, uso isto, un cacho de manteiga. A consistencia ten que ser algo parecido a isto, que non sexa como líquido como a agua, pero tampouco non como espeso, como se fixeras un pancuque ou algo desto, non sabes? Unha cousa así entre medias. Desde aquí, non? Primeiro, manteiga. Segundo, unha cullerada máis ou menos disto. Expándelo como en círculos. Unha vez que empeza a facer así como burbullas así, despéjalo un pouco por unha esquina. Collela así cos mans, que non lle pasa nada. Así. E ala, outra para o sitio. Unha traballeira para facer 4 filloas. Así é a vida. Non todo é inmediato, non todo se fai con ChatGPT. A verdade é que me sorprende o ben que me quedan para facelas 3 veces ao ano. É que non sabes cando lle botas así a sucre por riba e despois estás mascando fai non me gusta nada iso, por iso prefiro botarlle un pouco, en plan, antes no amoado, botolle un pouco e parece que me cunde máis, non sei. Dalle que che gusta, comenta e comparte se queres a receita das filloas de Sancre.